Deteñen en Rianx un veciño como presunto autor dun roubo con forza. Funcionarios da policía local de Rianxo procederon á detención dun veciño da localidade como presunto autor dun delito de roubo con forza acontecido o día anterior na parroquia de Araño. O detido de 54 anos de idade posúe antecedentes policiais. Foi localizado no centro urbano de Rianxo, séndolle ocupados máis de 200 euros e diversas sustancias estupefacientes. Procedeuse á instrucción de dilixencias policiais oportunas e posteriormente foi trasladado a dependencias da Garda Civil de Rianxo á espera da súa posta a disposición judicial ante o xulgado de Garda de Padrón.